Bos días, xente! Vou vos enseñar unha cousiña. Hoxe dentro das palas non hai nada. Xa tuvemos mirando e tal. Pero bueno, sempre hai algo que se pode esconder entre as palas. E que temos entre as palas outro nido. Pero non é un nido calquera. Esta vez ven... Ui, va, ainda me descachuflar aquí. A ver, ui, va. A ver, que non está fácil subir aquí hoxe. Vale, a ver, como vos lo explico. Este é un nido e temos 4 ovos. Oh, ovos eólicos. Pois nada, aí os vedes. Outra ristra de ovos eólicos. Au, e agora a baixar da puta pala. Pois nada, seguimos vendo aquí. Temos unha flor rara, non sei como se chaman, pero bueno, é o que hai, ovos eólicos.